a sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Moi boas, son Pati Castro e estou encantada de terte outro día máis conmigo. Se queres enterarte do panorama e da mellor música que se move ahora mesmo na Galiza, quédate conmigo. O primeiro é sempre darche as grazas por estar ao outro lado. E moito obrigada a todas as ouvintes de SOS Heavy Metal Radio Show. Grazas ao imperatore das ondas, do extremo ao caos, Filipe Marta, podes escoitarnos todas as noites da segunda á terza feira a partir das 12, hora portuguesa, en Antena Miño, na 106 de Braga. Recórdoche que vas escoitalo todos os luns, o podcast en iVoox, Spotify, en Google Podcast, en iTunes. E podes escoitar todos os capítulos unha e outra vez para enterarte moi ben do que está a ocurrir ahora mismo no panorama metálico galego.
Comenzamos o Galiza Metálica con Antites co seu tema Incubus. Recordadvos que van a estar na Sala O Buril en Lugo con Incordian e Barbarian Prophecies. E agora vamos vos a deixar con Dark Embrace. Recordarvos que prontamente vamos a saber moito máis sobre eles nunha entrevista aquí no próximo Galiza Metálica. Para comezar cas nosas entrevistas, que mellor que Pablo, o batera da banda compostelana Tricornio. Letras intimistas e un directazo que atrae e que está cargado de suor e de raiva. La punta del iceberg es lo que queremos ver. Lo que hay debajo importa un carajo. Jugando con mentiras, disputándonos las miras. Democracia, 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 democracia.
vientos, navega viento en popa, todos tan contentos, directos a una roca. Seguid trabajando, que ya estamos llegando, mientras el capitán se caga en nuestro rancho. Demografía, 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 demografía. Hola, moi boas, estou aquí con Pablo, o batería de Tricornio. Que tal, Pablo? Pois moi ben. Bueno, o primeiro é que lle comentes ás ointes de Galiza Metálica quen esti dentro da banda, que xa dixen que eres o batería, e que presentes tamén o resto de componentes. Pois Tricornio somos unha banda composta por, somos tres. Eu, Pablo, sou o batería, Estrella é a baixista, Luís, pois é o cantante e guitarrista. Bueno, Estrella fai coros, algúns coros tamén fago, pero menos. Básicamente as voces son, sobre todo, Luís e Estrella. Bueno, e de onde sodes? Como comenzou Tricornio? En que ano? Pois somos de Santiago. Realmente Tricornio ten unha orixe moi clara, unha banda que tiven eu antes con Luís, Reino Animal, que, nos movimos bastante nos anos entre 2010, 2015 ou así. E despois, por cuestións de azares da vida, separámonos, non? Deixamos de tocar xuntos, pero no 2019, eu creo que foi máis ou menos, decidimos xuntarnos, Luís e máis eu primeiro, buscamos unha persoa que tocara o baixo, e apareceu maravillosamente Estrella, un pouco da nada, se acoplou moi ben a nós. Entón, decidimos retomar a banda que teníamos anteriormente, pero tamén queríamos que fora algo distinto, non? Entón, cambiamos o nome, logo de moito pensar, quedámonos con Tricornio, tamén polo tema de que somos tres. Mantivemos bastantes temas da banda anterior, porque eran temas realmente moi bons que non queríamos deixalos fora, non? Pero ainda así, tamén fixemos temas novos, coa formación xa actual, eso é un pouco a historia da banda. En que ano propiamente se pode decir que empezastes a ser Tricornio, os tres da formación? Pois eu diría que foi así como no 2019, cando empezamos, claro, coñecemos a Estrella, empezamos a ensaiar, a montar un repertorio, despois chegou a pandemia, e aí tivemos un parón como pasou a todos os días. Pero logo continuamos e xa o pouco saímos a tocar en directo xa, e temos unha grabación de algúns temas novos, un single de 3 temas que grabamos básicamente en directo, pero en estudio, non? Pero tocando todos xuntos. Estos eran tres temas que editamos, e agora estamos precisamente grabando algo que será un pouco máis longo, xa máis ben como un EP con 7 temas máis ou menos. Estamos grabados xa 3 deles, e a ver se este ano, a mediados de ano, un pouco antes, a ver se temos xa estes temas grabados, que serán temas totalmente novos. Ou seja, aí xa se pode decir que serán temas formados por este trío, non? Este Tricornio, sí, que xa tedes como formación. Sí. Podesme decir en que estilo vos podedes englobar, ou se vos queredes poñer algún tipo de etiqueta, cal sería? Pois é que é difícil, a ver, porque tratamos de facer un rollo que sexa noso. É algo moi... É difícil de
poñernos unha etiqueta, non? Hai temas que son máis dun pau, outros son doutro, pero somos moi eclécticos, a verdade. Hai partes ao mellor que son moi cañeras, cercanas ao metal, pero nunca chegamos a ser metal abertamente. En canto quizás pola intensidade, sobre todo nos directos, non? A intensidade, a velocidade, un pouco o abandono que temos en directo, non? Tamén facemos, creo que a nosa música é bastante intensa, non? E abrasiva, por así decirlo. Entón, quizáis, tendo en conta iso, pois somos máis cercanos ao mellor ao punk, non? Pero non somos un grupo de punk, porque de feito os temas son moi variados, teñen moitos cambios, ás veces con pases que non son os habituais, moitos arranxos, pero sí que é unha cousa moi intensa, non? O sea, podes decir que é unha mistura entre metal, rock e punk, pode ser? Sí, punk máis que nada pola actitude, non? E pola intensidade. A música non é punk, non é eso. É máis rock, pero bebe de moitas cousas tamén, non? Algo de psicodelia, algo de pois rollo alternativo dos 90, non? Pero tamén se parece a nós, non? A verdade é que penso que os temas sonan bastante a nós. Eso é o que buscamos, non? Sí. Sona moito a Luis que digamos o que compón os riffs, polo menos, non? Despois lle damos voltas no local e tal, pero os temas sonan moito a Luis. Luis é un tipo que ten moita creatividade, unha creatividade moi original, eu creo. Entón, son moito os seus temas pasados polo que facemos os tres xuntos, non? Bueno, é o que me sorprendeu moito en esos vídeos que tedes colgados no YouTube deses directos. Sobre todo me chama moito a atención a vosa posta en escena. Explícame un pouco, explícalle ás ouvintes de que vai esa posta en escena tan curiosa. Bueno, a posta en escena é unha cousa que cada un pouco adotou unha imaxe ou unha maneira de facer as cousas, non? Pois Luis vai coa súa pinta, pon algo na cabeza, Estrella ten unha imaxe moi bueno, ela gustalle en xeral pois disfrazarse, facer cousas, non? Poñerse roupas non habituais, pero vai cambiando, non? A veces pon as, a veces pon algo na cabeza, despois sacamos ás veces pompas nos directos, pompas de xabón. Non é algo tampouco moi estudado, non? Pero a verdade é que funciona. A xente, sí que moita xente nos comenta, non? Que encantou a posta en escena, e despois, bueno, posiblemente estou aí batendo, como é máis unha persoa moi sudorosa, pois eu que sobre todo que fago é suar. Esa é a miña aportación posta en escena. Bueno, eso está moi ben. Suar é moi sano, e aparte eu creo que en directo tamén ver a unha persoa que o está vivindo e que está suando, pois sempre acompaña moito, non? Para facelo sentir máis. Sí, que tocamos, sobre todo en directo, non? Somos un grupo moi de directo, somos moi intensos, non? Non sei, eu estou moitas veces ao límite, non? O meu límite físico e musical, digamos, non? Os temas son moi exigentes, eu, pois, trato de ir un pouco máis alá, non? Entón, bueno, eu de todos os tres, non? Tan tranquilo en un
E de que van as Entón, vosas letras ou que sí. é o que queredes vos explicar ou lanzar en este mesunxe, en esta mistura de estilos? A ver, eu penso que as letras son cousa de Luis, non? Unha persoa moi creativa e as letras, pois, moitas delas son, eu poderia explicarlas mellor, non? Algunhas son, pois, críticas acerca de situacións ou vivencias persoais. Algunhas son un pouco surrealistas, son cómicas tamén, de certo modo. Algunhas delas son máis incluso adolescentes, pero outras son un pouco máis maduras e ácidas, non? Son letras bastante ácidas, é unha boa palabra para describilas, con algo de mala hostia, non? É bastante mala hostia. O sea, que eso é un grupo de directo con actitude, con letras que queren tamén facer saltar o ouvinte e tamén con unha posta en estea que tamén quere diferenciarse do resto e tamén facer sentir polo que estou entendendo. Sí, a verdade é que eso que diste o de sentir, non? As letras teñen esas ideas, non? Ese mensaxe. Despois, creo que tamén nos gusta ser naturais, non? Cando tocamos en directo non estamos probando 4 horas. Sabemos como queremos facer as cousas, non? E somos fáciles de contentar. Queremos tocar e algo, ao fin e ao cabo, somos 3 instrumentos. Gustanos facelo de maneira natural, non? Isto tamén é importante. A mí personalmente gusta moito a naturalidade a hora de tocar. Non me gusta que estén as cousas super estudadas. Parece máis sincero por como somos, polo menos, non? Non somos un grupo que prepare unha presentación teatral nin nada, pero facémolo de maneira sincera, non? Natural. Efectiva, polo que vexo, porque ou sexa, trasladades un pouco esa naturalidade tal vez do local de ensaio de cando saen os temas ao directo, que eso sempre influe moito e dá moitísima forza, penso eu. E agora mesmo a que andades a sacar novos temas para un novo traballo, pero desta vez con 7, non? Con 7 temas diferentes e vosos. E hai algún concerto á vista ou algo que ti queiras explicarnos para decir, oye, pois mira, dentro de pouco poderedes escoitar ou poderedes vernos en directo? Sí, pois, como ben dixetes, isto sería ser un EP, non? Gravamos xa 3 temas. A idea é gravar agora, pois, este mes que ven, pois, sabes, como gravar os outros e sacarlos a metade de ano máis ou menos, non? Tocamos bastante en directo, tocamos algo en directo ano pasado. Tocamos o último concerto que fixemos foi en decembro na Sala Son, en Cangas, e pouco antes tocamos na Capitola en Santiago, dentro do festival dunha produtora que é Farruca, que nos leva a nos outras bandas. Tocamos con Señor Salvaje, Los Pretty. Entón, sei que para o verán hai un festival aí que está xa preparado. En marzo, a finais de marzo, tocaremos en Santiago, precisamente na Sala Potenkin, que é onde ensaiamos. O día, creo que o 25 de marzo, tocaremos en Santiago. Moi ben, pois nos apuntámonos eso a data. Eso que temos seguro por agora. Bueno, pois apuntámonos a data, desexando poder ver ese directo cargado de enerxía, originalidade e, sobre todo, con esa búsqueda de facer sentir ao público algo diferente. E agora xa para rematar, decirche que moitísimas grazas por concederme esta entrevista e por facer que conozcamos un pouquiño máis a Tricornio, que me parece unha aposta diferente e moi, moi interesante. Moitísimas grazas, Pablo. A ti, moitísimas grazas. Veña, ata loguiño. Chao, chao. Desayuno como meriendo noticias, de no duermo
Estades escoitando Galiza Metálica. Change in this world.
Acabades de escoitar a Hourglass, que van a tocar o 11 de febreiro na Sala Moon, en Santiago de Compostela, con Amenaza de Muerte. Ás 9 da noite, tedes entrada anticipada a 6 euros e na taquilla a 8 euros. Amenaza de Muerte e Hourglass, o 11 de febreiro, na Sala Moon de Santiago de Compostela. E chegamos a Cita co Underground de Óscar Besteiro, o guitarrista de Barbarian Prophecies e tamén creador do Napalm Fest. Óscar vennos a contar como foi a súa última experiencia no Napalm Fest, organizado na Sala Buril, en Sarria. E tamén trae recomendacións ben interesantes para todas as bandas. Non vos perdades Cita co Underground. Boas, aquí
aquí Óscar, desde a cidade amurallada de Lugo novamente, unha nova cita co Underground. E bueno, desta vez vou facer un pequeno resume sobre o que foi a segunda parte do Napalm Fest Nightmare After Christmas. Tuvo lugar na Sala Buril de Sarria, Lugo, elevada por unha asociación cultural co mesmo nome. E bueno, a pasar do frío, de que había un montón de eventos o mesmo día próximos, o sea, na cidade de Lugo había diferentes concertos encima gratuitos, algúns, pois algo de xente acudiu a apoiar o evento. E aquí quero expresar a miña maior agradecimiento para todas as que se acudiron o concerto, a pesar do frío que facía, de que había outros eventos encima gratuitos co mesmo horario incluso, e que apoiaron a nosa iniciativa para a recaudación de alimentos non perecedeiros, que apoiaron a xente do santuario que estivo ali tamén recollendo donativos, vendendo o seu merchan na entrada no recinto. E bueno, un especial agradecimento sobre todo a Pati e Filipe, que se acudiron desde tan lonxe a ver o noso humilde festival. E bueno, sen máis, pois, que aumentar que, bueno, as bandas estiveron genial. Hubo algún problema técnico aí, o típico deste tipo de eventos nos que é todo máis ou menos improvisado, faise todas presas, fallaba algún cable, algunha historia, pero bueno, pois solventando a maior celeridade posible para que saíra todo ben. E bueno, empezamos Barbarian. Non sei se sería adecuado falar eu de mí mesmo, así que vou falar directamente das outras bandas para ser máis obxectivos, claro. Pois de segunda banda estaba Burn to Death, que é unha banda de Xixón, de recente creación, pero bueno, que os membros levan tocando moitos anos algún deles, incluso batería tocan múltiples bandas da zona asturiana, algunhas moi coñecidas, estilos extremos, bueno, que basicamente que son un grupo de máquinas, de fenómenos, así o demostraron no escenario, con unha técnica impresionante, e con temas sobre todo, pois eso, que están aí moi estilo Belfegor, esa mistura entre black e death metal moi extremo. Despois seguiron os burgaleses Morsúbite, que bueno, que é unha banda de sobra coñecidas por toda a xente que lle gusta a escena core ou extrema, o deathcore, metalcore, todos estes estilos. Pois unha banda que se leva moitos anos, varios traballos de moita calidade, tamén os vídeos que o material de visual de altísima calidade tamén, e tamén con os músicos de primeiro nivel. De feito, visto en directo, pues dáse conta perfectamente que esa xente pues leva anos machacando os instrumentos. E bueno, deron un concerto cheo de enerxía, ten a peculiaridade de que leva dúas voces, dos vocalistas que interactúan entre eles estilo Pimpinela, pero extremo. Que deron un espectáculo pues brutal, o sea, foi a hostia, a verdad. E bueno, sin máis, agradecer a toda a xente que acudiu ao evento, un especial agradecemento ao noso compañeiro Miguel, que é o baixista da banda lucense Caltesone, que estuvo encargado da taquilla pues durante os concertos. E bueno, esa xente que se achegou, a xente que apoiou a recollida de alimentos, a xente que apoiou o santuario. Próximamente anunciaremos pues outros eventos que vamos facer con Napalm Fest, que bandas actuarán. Creo que xa o dixen no anterior podcast de Cita co Underground. O seguinte será o 20 de maio na Sala Rebullón, será o Napalm Fest que facemos ali. Próximamente anunciaremos as bandas que formarán parte do cartaz. En outubro temos outra cita novamente no Buril, o Napalm Fest. Así que bueno, pouco a pouco iremos desvelando todo isto. E por outra banda, pues, como comentei outra vez, que iba a falar un pouco pues, do tema dos concertos, como conseguir concertos, porque sempre me pasa moitas veces que as bandas coas que toco, coas que coincido por aí, pues pregúntame, oi, es que Barbarian tocáis moito, tedes moitos concertos, sempre estáis anunciando fechas e tal, como facéis isto, se nos leva algunha axencia ou como xestionamos todas estas historias. Pues bueno, desde o meu punto de vista, o sea, o que nos facemos, a nosa maneira de proceder para ter unha dinámica de conciertos máis ou menos asiduo, ou máis ou menos constante ao largo do ano, pois é o intercambio de conciertos. É dicir, traer bandas á nosa cidade, ou pode ser un punto intermedio entre as dúas bandas, e axudar esas bandas a moverse e que eles pues, teñan un feedback contigo e fagan o mismo por ti. É dicir, ofrecer, por exemplo, podes ofrecer un concierto con comida, con backline, con diñeiro para combustible, e que esas bandas fagan o mismo por ti. Podes facelo en conciertos individuales as dúas bandas ou festivais.
facemos con Napalm Fest. De feito, facemos este festival por apoiar o underground e sobre todo para xerar un ecosistema entre músicos e grupos para que usen este intercambio de, digamos, da actividade das bandas en directo para movernos cada un a súa banda e facilitarnos un pouco que eso, a escena que siga viva, que teña un movimiento. Despois está por outra banda a xente que moves a través das agencias de management ou procuran concertos, prefiren pagar a un terceiro que lle xestione o que a xira ou que está moi ben. Pasa que hai que ter moito cuidado as agencias cas que falas ou que con esas personas, porque estás delegando nunha terceira persona ese trato cos outros para moverte ti, é dicir que tú non formas parte do que se tramita aí. E pode ser que haxa veces que sucedan malos entendidos ou que atopeste con unha situación que non era esperada, que che prometan cosas que despois non vai haber, porque tú non estás xestionando directamente eso. É dicir que non sabes como é a persona ou outra banda ou o local onde vas a tocar e que as bandas que vas a tocar, que se a persona que te xestiona os concertos a axencia é boa, non hai problema, pero hai moita xente que está vendendo fume por aí e, bueno, de feito a min me pasado ca banda de toparme en situacións de estar dentro dun, imagínate, nun evento xestionado por unha axencia X e que as condicións non son as que te esperabas, o trato de cara a nós, por exemplo, a ser unha banda que non está dentro da xente nada, é pouco discriminatorio, por decirlo de alguna maneira, e que eso o que xenera ao final é un malestar, que ao final que as bandas que vas a tocar vas a acabar levando mal, que non é culpa delas, sabes? É culpa dese intermediario que hai que non xestiona ben como é debido ao tema. Que eu non critico a xente que se mova con axencia solamente. Eu o que faría, por exemplo, no caso de estar en unha axencia, sería moverme con axencia, máis seguir de underground, intercambiando conciertos, material e facendo, un ecosistema positivo, como xa falei máis veces. E, bueno, ese é o meu punto de vista. O importante, se te queres mover ca túa banda, é que tú te tens que mover por os demais. Eso é o básico, o que lle digo a todo o mundo. Se tú queres tocar moito, queres andar moito por aí e ter conciertos máis ou menos un pouco decentes e sobre todo ter experiencias positivas, o máis importante é que tú actúes de maneira positiva de cara aos demais, des ese apoio, empuxes a escena desa maneira, tú involucrándote, movendo outras bandas e montando un festival ou concierto como se poida. Depende da situación de cada un ou depende da sala onde se vai a facer. O máis importante é moverte polos demais e así conseguir ese feedback para que as outras bandas tamén fan o mismo. Eu creo que eso é moi importante. Despois moverte con axencias tamén está moi guai. Se tes unha banda, digamos, que se pode vender ben, que é unha banda que ten a estética, a música, que a axencia pode traballar contigo dunha maneira semiprofesional ou profesional e pode mover a tua banda porque o teu produto é bon, genial. Pero eso non o ten todo o mundo. Por exemplo, eu, eso non o teño. Non podo mover dunha maneira 100% profesional porque non son profesional, nin teño as características, a imaxe pro, non teño o concepto da banda, tampouco é un concepto que se pode vender ben, está un pouco desfasado. Son moitas cousas que non entrarían, digamos, nesa balanza de unha banda que se poida vender de maneira comercial guai, independentemente do estilo. Da igual que sea un estilo extremo, que sea un estilo máis light. E, bueno, sin máis, eso, digamos, é unha pequena parrafada ou longa sobre as miñas impresións de como moverse no mundillo musical. Moitas gracias por todo, moitas gracias a Pati por deixarme falar aquí e meter a zarpa no seu programa, a Filipe polo apoio que dá a escena sempre, galega sobre todo, e gracias a todos por escoitar este programa. Seguide apoiando a Galiza Metálica. Un saúdo.
En la seguinte entrevista teremos a Javi de Skirly. Esta banda pontevedresa dende fai 13 anos afonda nas raíces do grunge e do metal dos 90. Coñecerá lo mellor a él e a súa banda. Coñeceremos sobre o seu pasado e o seu presente máis inmediato e onde vas a poder escoitalos próximamente.
estou aquí con Javi. Que tal, Javi? Como se chama o voso grupo? Porque teño un pouquiño de medo de pronuncialo mal. Gracias por tu interés. Nuestro grupo se llama Skirl. Skirl, ves? Xa decía eu que o iba a pronunciar mal. Así bueno, que... está bien. Sí. Así que mellor preguntar. Bueno, o primeiro de todo, para que as ouvintes vos coñezan un pouquiño mellor, que lles contes quen eres ti dentro da banda e como se chaman os teus compañeiros e que instrumentos tocan. Sí, pues mi lugar dentro de lo que es la banda, yo soy el guitarrista, cantante principal, así como también el principal compositor, principal letrista. No me gusta usar la palabra líder, pero a nivel musical se podría decir que yo soy el líder de la banda, no soy quien tiene la autoridad a nivel compositivo. Luego, por otra parte, pues están Rubén Iglesias, que es nuestro batería, con quien llevo tocando ya más de 15 años, desde el año 2007, y nuestro miembro más reciente, David Graña, que es nuestro bajista, que entró en la banda en el año 2017 y que grabó nuestro segundo disco, Demolition, del cual poníais un tema hace poco en nuestro programa, y que, bueno, esta formación que tenemos actualmente, los tres, David, Rubén y yo, también es la formación con la que hemos estado grabando el que será nuestro próximo disco. Bueno, pois, antes de seguir, gustaríame, porque me parece moi interesante o que estás ahora mismo a decir, pero como xa saben as ouvintes de Galiza Metálica, a primeira vez que entrevisto a unha banda, pois intento facer un pouco de recopilación de datos para todas aquelas persoas, como che comentei antes, Javi, pois moitas veces pois é o primeiro acercamento que teñen hacia o mundo do rock, do metal, e que non coñecen a banda e sempre parto desde esa premisa de dar a coñecer o mellor posible, así que me encantaría que me comentaras, bueno, que lle comentaras á xente como foi eso de unirvos, en que ano fixestes e de onde sodes. Bien, pues lo primero, ¿de dónde somos? Somos de Pontevedra, de la ciudad de Pontevedra. Rubén y yo nos conocimos, como decía antes, en el año 2007, porque nosotros ensayábamos en un combo en la Escuela de Música a Tempo, en la cual actualmente Rubén también es profe de batería, o sea, fue alumno y ahora es profesor ahí. Y bueno, al principio pues tocábamos versiones, improvisábamos, pero yo a esa edad ya tenía esa inquietud por componer mis propias canciones. Y cuando abrió el local de música, el año siguiente, en 2008, pues Rubén y yo nos juntamos con otras personas que también tocaban e intentamos montar nuestro propio proyecto. El tema es que, bueno, hubo varios cambios de formación durante unos años, hasta que finalmente en el año 2011 entró nuestro anterior bajista, Alberto, y conformamos el grupo como trío y empezamos a dar nuestros primeros conciertos, a componer nuestros primeros temas. Al cabo de un año y medio tocando, pues integramos a un cuarto miembro que se llamaba David. Otro David, no el bajista que tenemos ahora, otro David. Y con esta formación de cuarteto grabamos nuestro primer disco a finales del año 2013, hace ahora casi 10 años. Carai. Y bueno, sí. Pues, o tempo sí, boa, pódese decir, ¿no? Porque... Sí. La verdad es que sí, ahora echando la vista atrás, se ve que estos años han pasado volando. Han pasado muchas cosas, ha pasado mucha gente por la banda y sí, hemos tenido un crecimiento bastante interesante a nivel musical. ¿Qué vos englobaríades si vos tuvierais que etiquetar en algo? Vale, generalmente solemos englobar nuestro estilo en el grunge, rock alternativo, muy inspirado por las bandas de rock de los años 90, como pueden ser Soundgarden, Alice in Chains, Pearl Jam, Nirvana, Foo Fighters, entre otras. Sobre todo esa escena musical de la ciudad de Seattle, que para mí siempre ha tenido un sonido muy particular, ¿no? Siempre ha sido una época de la música que siempre me ha inspirado. Pero sí que también tenemos influencias de otros sonidos del rock, sobre todo de esa época de los 90, como puede ser del Stoner, de bandas como Caius o Fu Manchu. Y más recientemente también nos está empezando a influir sonidos ya más, digamos, más complejos, como puede ser del rock y el metal progresivo. A los tres nos gustan mucho bandas como Dream Theater o Porcupine Tree o Rush, que ya giran hacia un sonido más experimental y más complejo. Bueno, é normal, son casi 10 anos nos que ides avanzando personalmente e musicalmente, e sobre todo pois o afianzar tamén unha formación xa máis ou menos estable, pois cada vez hai máis
máis confianza, que digo eu, non? Cando as relacións entre os da banda son máis confiables, pois tamén te permites esa exploración, xa non no referentes que se tiñan ao principio, senón en como se vai avanzando e madurando personalmente e musicalmente. Así que, o que sí que che vou a preguntar, hacia onde camiñan as vosas composicións tipo letra? Ou seja, cal é a mensaxe que queredes mandar? Pues, bueno, en nuestro segundo disco, Demolition, yo creo que queda bastante claro la intención de las letras. Yo a la hora de escribir pues suelo inspirarme mucho en experiencias vividas, pero a la vez me gusta evitar ser muy explícito, me gusta transmitir un mensaje con el que cualquier persona se pueda sentir identificada en mayor o menor medida. En canciones de Demolition, como por ejemplo Lies, que es una de mis favoritas del disco de hecho, o canciones como Silence o I Did It For You, desde diferentes puntos de vista se tratan temas que son muy afines, como puede ser los prejuicios, la inseguridad, el trauma que puede dejar una relación tóxica, no necesariamente relación amorosa, sino amistades tóxicas, el hecho de cómo nuestro entorno a veces nos juega malas pasadas, nos hace sentir más inseguros, más cohibidos a la hora de expresarnos, a la hora de dar nuestra opinión, y es un tema en el que yo suelo hacer mucho hincapié, en el hecho de la importancia de tener un sentido crítico, tener una opinión propia, no dejarse influir por los demás, y también una cosa en la que sí que, o sea, un tema en el que me he estado documentando más recientemente es también la importancia del cuidado de la salud mental tamén. Sí, bastante importante, e por desgracia eu creo que dende a pandemia é un tema candente para todos. Os servicios de urgencia e de non urgencia de todo o que o sistema de psicología e psiquiatría do noso país están totalmente colapsados, hai unhas listas de espera brutais e, sin dúbida, pois, sexa acentuado ou non pola pandemia, pois é unha plaga, non? O nivel de estrés e a ansiedade, os problemas para dormir, etcétera, pois sin dúbida aí deches con unha clave fundamental e que moitas veces vais a sentir moi reconocida a xente, sin duda, cando escoite os temas. E bueno, agora xa falando da vosa actualidade, en que andades metidos? Porque sei que efectivamente estades metidos nunha grabación de un seguinte traballo. Fálanos un pouquiño e tamén, se tedes algunha data, por favor, coméntanos. Sí, pues el que será nuestro tercer disco lo hemos estado grabando a lo largo del pasado año 2022. Lo hemos grabado en el mismo estudio en el que grabamos Demolition, en el estudio A Casado Rock, en Santiago de Compostela. A Casado Rock, para quien no lo conozca y para quien tenga interés, pues es una escuela de música que hay en Santiago y, bueno, de la que yo soy alumno desde hace muchos años. Yo empecé ahí cuando estaba acabando la universidad y todavía sigo yendo a clases. Mi profesor de guitarra, conocido popularmente como Mo Trasno, sí, es el cofundador de la escuela y también es quien lleva el estudio de grabación. Y bueno, esta ya es la segunda vez que grabamos con él. Nos ha grabado el segundo y este tercer disco en el que estamos trabajando ahora. Genial. Así que estades aí en pleno proceso. E xa tedes o que son baterías, guitarras, baixos, ou falta a voz, ou como vai o proceso? Pues verás, la parte instrumental fue grabada entre marzo y abril de 2022 y finalmente luego las voces fueron grabadas en verano, ya por el mes de agosto. Lo que es ya la grabación ya está concluida. Ahora pues estamos revisando las grabaciones para asegurar de que todo está bien, por si hubiera que retocar cosas, y posteriormente pues pasaremos a mezclar y masterizar el disco. Genial. Oye, me comentabas antes que tedes aí unha data para abril, para cando e donde? Sí, tenemos programado un concierto el día 1 de abril en el Tronco Bar, en Pontemuiños, al ladito de Pontevedra. Sí, conocémoslo bien. Sí, es un local en el que nos gusta tocar al menos una vez al año y que, bueno, desde aquí quiero mandar un abrazo muy fuerte a Miguel e Isa, que son los dueños del Tronco Bar, y que siempre que vamos a tocar ahí o siempre que vamos a ver un concierto ahí, siempre nos reciben con mucho cariño. Es ese tipo de locales a los que hay que dar visibilidad, porque yo creo que tratan a los músicos como se merecen, como si estuvieran en su casa. Y eso, un fuerte abrazo desde aquí a la gente del Tronco Bar, que se les quiere.
Pois sí, eu a verdade tamén nos quero moito. Así que nada, un forte abrazo. Xa para rematar, porque xa chegamos ao final, xa biches que isto é rapidiño, pois decirche que lle recomendes á xente de Galiza Metálica un tema voso. Bueno, pues un tema que me gustaría recomendar, que está en nuestro segundo disco, Demolition, yo recomendaría... Pues mira, voy a recomendar uno que casualmente no tiene videoclip, pero que es uno de mis favoritos, que es You Believe in Your Head, que así como el resto de nuestras canciones se pueden escuchar en Spotify y en las demás plataformas digitales. Genial, pois con él nos quedamos. Decirche que moitísimas grazas por concederme esta entrevista, que estamos aí pendientes. Muchísimas gracias a ti. Estamos aí moi pendientes para cando saquedes o novo, para darvos máis visibilidade e coñecer de primeira man esos temas novos. Unha aperta grande, Javi. Muchas gracias, un abrazo muy fuerte.
Galiza Metálica, 100% música galega. muy a mi pesar. E atención, do 21 ao 22 de xullo de 2023, a 12ª edición de Canecas Cangas do Morrazo, ca actuación de Reis, Cruceiros, Ten o Teto, Agónica, entre outras moitas bandas. Acordádevos en Cangas do Morrazo do 21 ao 22 de xullo. Canecas.
En a sección de Mulleres Galegas Cañeras imos a ter a estrella de Tricornio, namorada do rock progresivo dos 70, melómana dende idade moi temprana. Actualmente estáse a formar en diferentes instrumentos e canto, adicando todo o tempo que pode a súa paixón, que é a música. Esta baixista de Tricornio está con Farruca Produccións. Imos a coñecer máis sobre ela e os seus comezos na música. Hola, moi boas, estou aquí con Estrella Rebordelo. Que tal, Estrella? Moi ben. Bueno, alégrome. Acábolle de dar aí unha chapa a pobre Estrella fai un rato que non o sabedes vos. Pero o máis importante, aparte de que lle dea un poquinho a chapa, é coñecer a esta muller que é a baixista de Tricornio. E vouche facer a primeira das preguntas, Estrella, que lle fago a todas as miñas entrevistadas. Cando comenzou en ti o amor pola música? Pois non sabía decirche, creo que dende sempre, dende pequena sempre recordo, pois por exemplo, a miña nai tiña unha caixinha, un xolleiro cunha sonaba unha música, escoitei eso e xa dixen, quero ser pianista. Teño un debuxo de moi pequena, debuxándome como sería de maior e debuxábame tocando unha batería, xa que non sabía a que idade comezou. Que bonito. E a túa nai ou o teu pai ou alguén da túa familia gustaba a música ou medraches nun entorno musical? O meu irmão maior, pois, escoitaba moita música de estilo rock, e a min eso marcoume bastante. Bueno, teño unha anécdota que encerrábame para que escoitase Iron Maiden en vez de deixarme xogar. A mí non me gustaba nada, pero aprendí un montón de música grazas a estes encierros. E tamén, bueno, o meu pai tocaba como era xove, pois tocaba o clarinete, pero eso non o sabía eu cando era pequeno, non sei se que... Bueno, eso está correcto, o sea que dentro do que cabe medraches nun entorno onde había sensibilidade hacia a música, sexa por encierros de Iron Maiden ou sexa por unha condición de teu pai ou de tua nai que lles gustaba escoitar música, está claro. Sí. Que recordas, aparte desos debuxos tan bonitos e desa caixa que me encantou, ese recordo tan chulo dunha caixa de música? Que recordas da túa infancia en cuestión de que cando empezaches poder decidir si querías tocar algún instrumento, poder decidirche hacia un estilo musical? En que época máis ou menos foi? Pois eu, bueno, sempre me atopei un pouco só, claro, nese senso eu escoitaba CDC, cousas así, e a xente da miña idade escoitaba Take That, entonces eu estaba aí como un pouco aparte da xente. E logo, bueno, pois eu comentei que quería tocar un instrumento, o que pasa que dixen batería, dixen piano, e claro, eso era moi caro, entón non podía ser. Entón, a primeira oportunidade que tiven de ir a clase foi clase de guitarra, pois cando tiña 15 ou 16 anos, así clase clásica, guitarra, acordes, basicamente música para monxas. Eu definiría así, porque eran acordes de cantar o Blanca Navidad e cousas que realmente non me gustaban moito. Pero bueno, foi un comezo e a partir de aí, pois, comprei unha guitarra eléctrica e comecei eu a facer cousas, pero polo meu lado, sen ir a clase nen nada. O sea, de forma autodidacta total. Moi ben, eso está xenial. Eu, vamos, de feito que creo que dos mellores artistas son todos autodidactas. E está moi ben a formación, sin dúbida, pero o ser autodidacta fai que te teñas que buscar e sacar as castañiñas do lume. E ti o Kumbaya non che gustaba, estaba claro. Kumbaya non é tuyo. No, bueno. En que momento da túa adolescencia ou xuventude deciches, bueno, Kumbaya non é pa min, vou a ver si, eu non sei, atopaches a alguén co que coincidiras na túa época así máis mociña e metiches en algunha banda, ou como foi eso de empezar a seguir tocando a guitarra? No instituto, pues xunteime con un par de colegas, tamén mulleres, que tocaban a guitarra e compuxemos como un par de cancións ou algo así, pero
sen máis, non sentíamos que tiñamos o nivel para facer máis cousas e quedou aí a cousa. E logo, bueno, é que, claro, comecei a carreira e xa non... Era como que tocaba, pero non estaba centrada en tocar. Foi así durante moito tempo, non? Ata que despois, bueno, tive un mozo que tocaba o baixo, aí foi onde apareceu o baixo. Carai, entón, que foi a través do amor. Sí. Que bonito, oye. Bueno, máis ben foi a través de que as clases eran gratis. Entón, claro, eu non tiña dinheiro para ir a clase, entón era como, mira, podo aprender a tocar isto pois dunha maneira económica. Así que comecei a tocar o baixo aí. E, bueno, estiven así tocando baixo, pero non centrada niso porque comecei, o sea, fixen a tese, entonces estaba investigando, se quita moito tempo, entonces foi como, sí, pero non, ata que ao final centreime no baixo, final de todo. En que época estamos ahora mismo? Xa entrados os 20 largos ou 20 poucos? Comecei co baixo os 20 largos, sí. Moi ben. Eso foi os 20 largos, despois como que centreime moito nel, pois xa te estou falando de igual 2017 ou 2018, que xa dixen, vou no coller en serio. En plan, xa basta de si non. É porque ese cambio, hubo algo na túa vida que dixo, hasta aquí hemos llegado, eu quero me poñer co baixo e poñerme en serio. Efectivamente, pois mira, pois que a miña trayectoria de estudos, de carreira, digamos, pois cando acabei a tese, me dei conta de que non era o que eu quería para a miña vida, non quería dedicarme a iso, quería dedicarme a música. Sempre o quixen, e sempre o deixei de lado, porque sempre se decía esta cousa de que a música pues, non che vai dar de comer, é que non vais a ningún lado ca música. Por primeira vez dixe, mira, vou no tentar, porque algo dentro de min di que teño que tentalo, así que non quero morrer sen habelo tentado, e aquí estamos. E aquí estamos, que bonito é intentar facer as cousas que un quere, e sobre todo, que triste moitas veces ver que hai tantísimas persoas que non o fan, pois porque lle din eso mismo, é que a música é pa mortos de fame, con eso non vives, etc. É complicado lidiar con ese tipo de cousas. E de pronto apareces en Tricornio. Tu veches algunha banda anterior a Tricornio ou de pronto apareciches así sin máis? Pois, bueno, o primeiro que fixen foi no 2018 que estaba de estancia, no 2017 estaba en Boston, pois ali xunteime con xente, foi cando xa empezaba eu a dicir, veña, quero tirar por aquí, apunteime a un meetup de quedada roqueira con xente descoñecida, e ali coñecín unhas 3 persoas coas que formei unha banda, pero era de versións, digamos. Logo cando voltei con esa idea, en plan, eu quero ter unha banda, entón apunteime a festival de rock. Claro, non me acordo, que é de Xan Sesións, non me acordo como se chamaba, e que cambiou o nome despois. Bueno, era un festival que para a xente que está de todos os niveis tocabache tocar con alguén descoñecido tamén uns temas, e de aí surxiu outro grupo de versións. Despois diso foi como ensaiábamos na Sala Potemkin, que ali tamén ensaiaban pois Luis e Pablo, os outros compañeros de Tricornio, pois víronme por ali e casualmente, como me viron por ali, propuxeronme comezar un grupo xuntos, propuxeronme ir a probar a ver que tal funcionábamos xuntos, e así comezou. Bueno, maravilloso, polo que vexo funcionastes cojonudamente, porque a día de hoxe estás con eles e polo que eu sei en amor e compañía, vamos. Sí, a verdade é que foi increíble para mí, porque eu cheguei, o sea, o primeiro día que quedamos, bueno, fui un pouco engañada, porque dixeronme que simplemente era tocar unha liña de baixo, no, ver que pasaba, pero eu iba con unha liña de baixo simple, sinxela. E despois dixeronme de improvisar, non facer unha impro, unha jam, digamos. Eu nunca fixera nada disso. Entonces, bueno, pero dixenlle, mira, se non me criticades, vou non intentar. E de aí surxiu, o sea, de repente estábamos falando sen palabras, eu nunca fixera isto antes. Entonces era como que nos estábamos entendendo, estábamos cambiando todo, o ritmo, non sei, era como que estábamos falando, literalmente,
era unha xente que eu non coñecía de nada. Para mí foi increíble, o sea, nunca olvidarei iso. Por sorte gravamos alguna das jams que fixemos ese día. Eso está ben. Gravar as jams está moi ben, porque aparte como o que te dixe, é ben bonito ademais o que dixeches, porque realmente a música é falar sin palabras, non? Sí, porque dali foi como, vale, entendémonos cos instrumentos, o sea, xa que veña palante. Ata agora, o sea que moi ben, a verdade, moi contenta. Xa me supoño. Bueno, e agora xa para rematar, me gustaría que lle dixeras algo, o teu entender, a algunha muller ou nena ou home que este escoitando esta entrevista e que de alguna forma se sinta recoñecido, que lle dirías para que dera o paso a tocar cunha banda? Ou que montara o seu propio proxecto, igual que fixeches ti, que deches aí ese paso? Vale, pois eu diría que se o que che nace, se estás seguro, se é unha cosa que che vibra por dentro, pois entón eu animo a xente a que o intente, a que seque tempo, porque sempre dicimos é que non teño tempo, pero en realidade é unha cuestión de prioridades. Entón, pois eu como digo, podes facer 10 minutiños ao día tocar, é mellor que nada, e daí vas para adelante. E logo perder un pouco o medo a non ter o nivel, por exemplo, ¿no? Que a mí me pasaba eso, en plan, ai no, es que como vou ir aquí a, non sei, a esta proba porque non teño o nivel. Eso é unha tontería, o sea, eso é cuestión de tentalo, quitarse o medo e probar, porque o non xa o tes, entón hai que probar porque non hai que arrepentirse cando estemos a punto de morrer, que isto é o que pensaba eu, en plan, eu non quero chegar cando este morrendo e dicir, arrepíntame de non haber tentado isto. Nada, isto é o meu consello, igual é un pouco dramático, pero bueno, é así. Me parece moi bo consello e aparte vido da experiencia persoal, que é o máis importante. Pois xa chegamos ao final. Biches, isto é Estrella, un visto e no visto. Moitísimas grazas, de verdade, por concederme a entrevista. Nada, unha aperta ben fonda e estou desexando saber o novo material que tedes aí preparadísimo, porque aparte eu non vos lo dixen, pero esta muller fai unhos directos que xa solo por ir a vela como se viste a mí xa me apetece, así que nada, seguiremos moi de cerca, ok? Graciñas, moitas grazas pola entrevista. Veña, tía. Nada. Sí, ata loguiño, que non te preocupes, que estaremos aí en contacto. Chao, chao. Tomorrow, do I die? Shine. Will
E xa chegamos ao final. Estou desexando estar contigo outro luns máis. No próximo Galiza Metálica traereiche máis entrevistas, máis seccións e coñeceremos máis a fondo sobre o noso panorama galego metálico. Apertas ben fondas e saúdos ao meu compañeiro nos mandos, o gran Filipe Marta. E recorda, vai aos concertos, merca música e fai o posible para que Galiza siga sendo metálica.